Nas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego, dice que os estranxeirismos se acentúan seguindo as mesmas regras de acentuación xerais que o resto das palabras que conforman o noso léxico. E, de feito, os estranxeirismos forman parte deste léxico noso, o que pasa que non están na lingua desde o principio, senón que se introduciron en época relativamente recente en termos de evolución de historia da lingua, e fixérono para chamarlle a realidades que tamén viñeron de fora, a obxetos, a deportes, a calquera tipo de cousa que non estaba presente no noso contexto, que chega dunha realidade foránea e que tamén ven acompañada do nome que se lle daba nesa lingua, que se adopta e fánselle mínimas adaptacións fónicas ou ortográficas. As tres palabras polas que se nos pregunta, rugby, hobby e hockey, son as tres estranxeirismos e en concreto son anglicismos porque as tres proceden do inglés e ademais son tres palabras graves. E cando se acentúan as palabras graves? Pois en dúas situacións. Ben cando rematan nunha consoante distinta de N ou S, ou ben cando teñen na última sílaba un ditongo decrecente. Os ditongos decrecentes son, como sabemos, os que están formados por unha vogal aberta, A e O, máis unha vogal pechada, IU, que é precisamente o que sucede con hockey, que remata nesa última sílaba, ten un ditongo decrecente EI. Entón, por iso leva acento gráfico na penúltima sílaba. Pero isto non sucede con rugby e hobby, que son dúas palabras graves rematadas en vogal e, por esa razón, non se acentúan o mesmo que non se acentúa casa ou coche.